O Concello da Pobra do Caramiñal acaba de presentar a súa nova iniciativa Memoria dos Lugares, un proxecto que ten como obxectivo recuperar a sabedoría dos maiores e preservar as tradicións e lendas vinculadas ao territorio. Esta actividade que busca fomentar o envellecemento activo e transmitir o patrimonio cultural invita aos maiores de 65 anos a compartir as súas vivencias, experiencias e recordos de tempos pasados, especialmente aqueles vinculados ás súas aldeas e ao propio municipio. Unha forma de conservar e transmitir este valioso patrimonio oral ás novas xeracións. Unha actividade que, como ben vos decía, para nós é fermosísima. En esta actividade, que se chama Memoria dos Lugares, é unha actividade onde se van a conxugar varias cuestións. Unha é o envellecemento activo, porque o que se pretende é, de outro xeito, recoller a memoria dos nosos maiores, que son os que gardan, non, a sabiduría, e como non podía ser de outra maneira, vinculada co propio territorio. Este proxecto conta co apoio da Asociación de Veciños da Ribeiriña do Conchido, que dende principio se implicou na actividade. A colaboración entre a veciñanza e o Concello busca darlle visibilidade ao patrimonio das aldeas e recoñecer o papel dos maiores como gardeáns da historia local. A Asociación de Veciños e Veciñas de Ribeiriño do Conchido non tivo ningunha dúbida en aceptala e levala a cabo, pois creemos que é a forma idónea de darlle máis visibilidade á nosa aldea, facendo partícipes ademais ás persoas que viven nela, non? Mulleres e homes dunha avanzada idade, pero dos cales tanto temos que aprender en relación ao pasado e patrimonio tan enriquecedor que temos, tanto en a Ribeiriña e o Conchido, como no conxunto da Pobra en xeral. O proxecto desenvolverase durante 8 semanas e as primeiras reunións comezarán o vindeiro venres 10 de outubro. Durante as sesións, os veciños gravarán as súas historias e recordos, que serán recollidos e xeolocalizados nun mapa, permitindo aos participantes identificar os lugares onde tiveron lugar os acontecementos relatados. Estas grabacións de 1 a 2 minutos serán compartidas nun repositorio de YouTube, creando un arquivo vivo de historias locais, lendas, cancións e tradicións. Unha maneira de preservar e compartir a memoria do lugar para que as futuras xeracións tamén poidan coñecer e valorar o seu pasado. Entón sería, pois, gravalas, se van e logo xeolocalizalas nun mapa, vale? Pode ser que haxa historias... Bueno, isto será un repositorio, perdón, que me olvidaba, que estará nunha canle de YouTube do Concello, que, bueno, decidiremos cal será un pouco máis adiante. Iso sempre que sexa que se poida xeolocalizar, que igual ese recordo está asociado, pois, imaginadevos aquí que era a escola unitaria, non? Pois que algún dos maiores nos poida contar, pois, como se financiou, polo que nos contaban que hubo un baby boom, entón que a xente da aldea foi quen financiou esta escola ou parte desta escola. Pois o interesante sería gravar esa memoria con esa persoa aquí. Vídeos pequenos, vale? Como vos podedes imaginar, 1 minuto e medio e demais. Dende o Concello invitan a todas as persoas da aldea a participar e involucrarse neste proxecto tan enriquecedor, no que a memoria dos maiores se transforma nunha ferramenta viva para as novas xeracións.